A situación coa seca segue a ser complicada en todas as súas vertentes. O Concello de Portodosón adiántase e busca solucións a futuros problemas de abastecemento de auga. A primeira medida é a dotación dun novo bombeo na etapa. A seca estáse a prolongar en Galicia e algúns concellos están a tomar medidas, como é o caso do Concello de Portodosón, onde se vai realizar unha inversión para dotar a estación de bombeo dunha segunda bomba que garanta que a auga chegue ao depósito da etapa. En próximos días vaise realizar unha reunión con Augas de Galicia. O tema non é que sea preocupante, pero temos que empezar a tomar medidas. Nos aquí no verán xa tuvemos que no mes de agosto cerrar as aguas da ducha das playas todas, tuvemos que restringir o riego dos xardíns, e o que estamos agora, vamos a facer unha inversión de 63.311 euros, que vamos a meter un novo bombeo aquí na estación do Porto Vello, aquí onde está a iglesia de Portodosón. Vamos a meter unha segunda bomba, porque o que nos dicían os técnicos é que cunha bomba sola, se se averiara, que é a que envía agua ao depósito da etapa, que se ese depósito se vacía, despois para recuperalo costa moitísimo, non? Temos que empezar a tomar medidas porque, bueno, os últimos anos as precipitacións van a menos. Portodosón, a súa población, especialmente no verán, triplícase por 3. Se queremos que ese turismo siga vindo, se queremos que a hostelería siga traballando, pois non podemos esperar de brazos cruzados. O Concello de Portodosón agarda que frutifique o antes posible o plan conxunto que queren realizar co Concello de Ribeira, podendo aproveitar o depósito de auga de Ribeira para abastecer varias zonas deste municipio sonense. Temos un proxecto conxunto con Ribeira, que xa falamos en algún momento del, está Augas de Galicia con el, sabedes que Ribeira pois se abastece tamén dun río que temos aquí en Portodosón, que é o río Xieira, e a maiores tamén se abastece do río Ulla. Ribeira ten un depósito en molde subindo para a Curota, e con ese depósito chegamos a un acordo con Ribeira e Portodosón, pois podíamos abastecer polo menos a mitad do Concello de Portodosón, dende San Pedro, Xuño, Camaño, Queirúa, incluso casi que pode chegar a Baroña, non? Como está a unha cota moi elevada, pois xa a auga polo seu propio peso podía abastecernos sin meter ningún tipo de bombeo. Eso é unha reunión que o máis Manolo Ruiz, o alcalde de Ribeira, xa temos falado, por parte deles non hai ningún problema. Entonces, vamos a pedir a Augas de Galicia, vamos a pedir ao director xeral e incluso a conselleira que nos agilice eso, máis que nada de cara ás próximas datas de verán do ano 18, porque nos podemos encontrar con un problema gordo. Así e todos, diferentes municipios agardan a chuvia máis que nunca para evitar os problemas que traería a seca a zonas onde unha parte da poboación precisa a auga para a agricultura e o gando. Nos abastecémonos aquí do río Portobello, do río Quintáns, e despois de manantiales, claro, levan moi pouca agua, e a parte destes ríos tamén os agricultores tamén tiran da agua esa para riego. Xa este verán tuvemos que ter unha reunión con eles para que intentaran entre o Concello e eles pois esas horas puntas pois que non regaran, porque eu entendo tamén que teñen ganado e teñen que facer riego e teñen que darlle, regar as súas cosechas, non? Porque senón pois tamén se estropearían. E o que queremos é iso, coordinarnos e facer as cousas pensando no que pode vir. Por eso, a ver se rapidamente nos poñemos a traballar con este proxecto, o rematan canto antes, podemos ser abastecidos de Ribeira. E senón temos que buscar outra forma, temos que intentar pois coller máis manantiales, intentar pois traer bombeos de outro sitio, porque xa che digo, a Portodosón neste momento necesita moita agua, e se queremos crecer, pois temos que crecer con todos os servicios prestados. En Portodosón a poboación multiplícase no verán e témese que de continuar esta situación nos próximos veráns a seca se complique se non se adoptan medidas.